Estes días andaba, bueno, estes días coincidiu que precisamente levou o premio, deronlle o premio Otero Pedrallo a Casa Jalde, que é unha institución que se dedica ao teatro e que, entre outras cousas, entre outras actividades, publica unha revista, unha das poucas revistas que Casa Jalde. Pedíronme hai ben pouco que fixera un texto, se podía, como homenaxe precisamente a Álvaro Cunqueiro. Esta vez saídiño do forno, eu quixen agasallarlle ao mestre fabulador con este texto que está un pouco trufado de certas cousas de seu, non? E que, bueno, que agora, sendo, digamos que toma forma por primeira vez diante de vostedes. O seu nome é Comodín de Miranda. A don Álvaro Cunqueiro, que imaginou 1000 primaveras para Galicia. Sobre a escena, un home idoso, vestido de xograr ou bufón, con remendos de cores vivas e charramangueiras, practica fallidos saltos e acrobacias. Das puntas dos cornos do pucho, das anchas mangas, medio desfarrapadas, do bico dos zapatos, penduran as xóuseres afoniados, que o cómico fai xoar con desigual fortuna. Contorsiona, dá voces, entúa, busca ritmos. O babá, o babá, o babá caú, au, au. Desespera. Bo, bo, bo e bo. Xira sobre si mesmo. Caú, caú, caú. Para. Leva a man á orella como se escoitase algo no lugar do público. Como di? Eleva a voz. Como di? Mais alto, que non se escoita nada. Como di? Que queren un galán, un barmas, non teñen máis que berrar o meu nome. Comodín de Miranda! Colócase a carranchapernas, agocha a cabeza. Soan lenes os axóuxeres. Son os axóuxeres os que... Os axóuxeres, sen eles, fisfus! Abanea as cadeiras. Un galán de día, xa verá. Salta, máncase na perna. Con que esas temos? Achega a orella ao baleiro. Curri! Curricán da India. Currículum, di? Cuspe fíos de cores. Son do engado da Serena. Non se collen troitas a bragas enxoitas. Onde está a doncela que non trai máis xoia que unha xouxe de ouro na sofraxe esquerda? Prometeuma. Imperante. Non é para min, nin para min, nin para ti, merda para vos. Aquel vagar sen fin. Onde está o ferreiriño dos axóuxeres? Non, eu así non chento nas grandes superficies que eu non os quero reemplazar. Non hai ferreiro de ferraduras dos que calzan os cabalos coa fortuna? Pois saberaos tamén que reparen os axóuxeres da risa, digo eu. Atrabili, abra, atrabili calabra, non si. Mira cara arriba. Don Álvaro, bóteme unha man, polos vellos tempos. Teño os axóuxeres gastados e non sei se poderéis servir de comodín. Que anda a inventar pola selva de Esmelle? Ou sei que volveu aos mares do sur. Fálelles do noso trato. Quenlles alferiu de pingas de humor os seus personaxes ensoñados. Cedanos, como pasan os cometas. Axítase, pescuda no baleiro. E agora que música se leva? Xa non troban cantigas de amor? Pois co pouco que cotizamos os comodíns na Seguridade Social, a ver que futuro nos agarra. Que eu non son xogador de timbas. Mátame o fume e ese frío nas miradas. Mima aos xogadores dunha partida de cartas. Full! Póker! A min non me metas, non! Eu sonche de farándulas e troulas. Dobra os xionllos, abanea a cabeza citando os axóuxeres mustios. Anímase. Eu saía a escena, poñamos por caso no Teatro Orfeo de Miranda, e a xente xa estaba nun dispor para a mesa que alentaba o inxenio do Maxín como unha corrente continua de... Ben, se eu río, é que eu son unha corrente continua de... Bo, ababacoa! Mesmo don Álvaro de Mondoñedo ría cando eu parrafeaba sen sentido. Hoxe non teño día que cos cadrís e a hernia de píloro ando un pouco contrito e maltreto.
Déixate de lerias. Noite neua. Que vou facer? 3 gigantes de Galicia foron a plantar melóns. A terra estaba dura. Todo ría ao ver mentar con aquel de señorío que eu lle daba, vestido con farrapos de gaita de lucerna. Non había vestir con paramerino, que ese non era o caso, non. O caso é que o señor Cunqueiro colleu un agarimo de seu. Queda ergueito, lanzar uns segundos. Amósase áxil, salta e escorda o pé. Camiña como pode, a xeito de demi-plié, guardando unha faísca imposible de luzanía. Como digo? Descúlpeme, pero é que non lles escoito. Si, un pouco duro de oído estou. A ver se co orella dereita. Nada. Fale máis alto, que sei facer? Pois o caso e o conto era que eu saía dando chipos, non? Choutos e saltos, e os axóuxeres musicaban cada movimento que eu facía, como que en bota rúbrica despois da sentenza. Que non había nada que condenar, non vayan pensar que todo se daba en exhibir até as moas do xuízo pola parte do público de tanta gargallada. E había algún máis cumprido. Pepe do Cairo? Non era ese. Licho de Lamas? Pardo de Braña? Que sei eu? Digo que mesmo cando estintilaba a lámpada de queroseno coa ameaza de deixarnos nas tebras, el alternaba uns incisivos de ouro que iluminaban o estanivel todo. Puxéralle o humor ortodoncista de Santo Domingo. Sí, para rir coas comedias novas, enamorar pombas no niño novo do vento. Brillaban os dentes e poníanselle a todos os espectadores ollos de verán con tan só preguntar eu facendo o número do xogo. Como din? E logo parrafeaban drómenas a teinzar de risas as fazulas do de Mondoñedo e poníame un tanto irreverente coa que le decía que o meu é de xobraría, as claras está, non? Ou é que hai que explicalo aos cativos? Pois digo que con verme desta guisa chega, non? Home, non saberán exactamente de que se trata, que un superhome non che son. Sei que hai un moi moderno, outro como digo, que cambiou de nome por ver se tiña máis éxito nas feiras e autodenominouse o Joker de Bergantiños. Proxectaba películas por detrás del mentre se actuaba, pero a cousa non lle saiu bonita, que a xente gostaba máis da película que do show que montaba diante, e pedíanlle que apartase, que non lles deixaba ler, que quitase do medio. Entoa. O babá, cao! Desprázase para un lateral e tenta cruzar o espazo a xeito de Depilé, pero marease coas voltas e aterriza como unha buxián na tola. Está a piques de caer. E a cousa venme de lonxe. O meu bisavó era moi dado aos xogos de cartas e gañaba cos farois. Que póker non sacaba de seu como non tivese un comodín. Chamábanlle o Tafur de Buriz, porque era de Entrego, da parroquia de Labrada de Buriz, no partido de Vilalba de Lugo, de onde era o coxo Osvaldo. Don Álvaro coñecía ben o lugar. Contoume dunha caste de menciñeiros que foron desaparecendo co tempo. Noite néboa, biches? Eu díxenlle que eu tamén curaba. Ou hai algo que cure mellor as feridas da alma que a risa. Tan necesitado estaba o meu bisavó de comodíns que colleu a teima de buscar parella que parise un e tardou 3 xeracións en conseguido. Que na mentras estaba eu no transo aquel de nacer na terra de Miranda, el pedía cartas e acaeulle o comodín. Mima partida. Vexe, 30 e 50 máis. E o vello ligou unha escaleira de cor que o conduciu directamente ao 7º cero. Hai que entrar un pan no sobaco e... Di que mamá descendía dos nigromantes das Pontes pola parte do pai, pero ela era moi regoldadora. Foi a que me transmitiu esta afección pola risa. Pódese dicir que me pariu a gargalladas, porque segundo ia eu saindo polo túnel escuro, sedoso e dondo da matriz, ela transmutaba dor en cóxegas, e colleulle tal gusto aquilo que asomaba eu a cabeza por ver o que se cocía deste lado, e ela volvíame a meter pa dentro para que o parto da risa durase un sen fin. Creo que a mí non me facía gracia ninguna,
que botaba a chorar como a un río, unha corrente continua de ababá, abaribó, bo, que de non ser por amparo de mele, a comadroa, que turraba de min para fora, mentres nai avariciaba para os adentros, eu quedo na fronteira do ser ou non ser. Que será da miña vida? Que será se me deixan de soar os axóuxeres que trouxen prendidos do embigo no nacemento? É por iso que cando non río, póñome doente dunha especie de malencolía e un vivo sen vivir que me trae lembranzas intrauterinas. Salta, enróscase, soan nos xanos e oxidados os axóuxeres que se axitan no aire, achégase cara ao proscenio, olla no espazo escuro. Mamá colleu o vicio do parto. Sei que ela non era preferente do acto do coito. Home, tampouco é que desbotar aquel anticipo. Pero se tiña que dicir, ela prefería agardar 9 meses polo epílogo. Pariu 3 camadas de 7 fillos, 21 para ser máis exactos. Acertou co número un corvo agoreiro que viña das illas chamadas das Cotovías, que sabía multiplicar pola regla de 3. 7 por 3, repetía en vésperas de cada parto, que daquelos cativos non comprendíamos aquel xeroglífico, pero o Nevermore, que así lle puxemos ao pico negro, sabía ben o resultado. Mamá morreu coa risa co Benxamín 21. Fora e alma. Sei que as malas linguas de algunhas mulleres chamábanlle a Coella de Miranda, pero tiñanlle envexa. Tiñanlle envexa porque as máis delas asistían ao coito como que ia o practicante. Xa verás como pasa de seguido. Dicíanlle os maridos na noite de autos as fríxinas de cospeito nun visto e non visto. 14 varóns e 7 femias. E todos arrimaban o ombro, non che digo non que non, Como di? Mandábame traballar na leira e eu facía o meu xorro. Como di? Mira ti, non cuspas o ceo que che cae en riba. Como di? E librábame do terrón, que non do resto, que para un roto e un descosido valía eu. E quedoume de comedín. Mima escena. Que enfermaba un irmán meu o día do exame de lingua. Pois a lingua ponía eu. Que castigaban a Dorita sen sair ao balcón o día dos namorados mentres agatuñaba a parede do o seu Romeo cunha corda de esparto. Pois facía eu de Dorita. E por non picar os beizos de tabaco que o doncel traía, soltáballe a corda e empuxaba-o con desdén. A pobre Dorita saía a papar o carácter ríspeto. O novo Tafur de Miranda andaba detrás de min para que eu lle fixese de comodín na trastenda da botica. Pero poñíanse todos moi serios e rifábanse, eu non lles tocaba no envido. Fumaban puros da Habana e eu descubría as xogadas co ataque de tos que me daba. A asma herdeira da tía Restituta, que me añaba como unha gata quente nas noites de invernía. Mais dun confundiu o sinal, que non era de amores, senón de flemas. Papá desapareceu, seguindo o rastro do Pironi. Chegou unha carta del con remite do país de Holanda, pero viña escrita en caracteres arábigos. Moito tempo despois, o vello Simbad contoume no peirao de Malpica, mentres o xigante Lugris ilustraba as súas historias contra unha parede, que o meu pai perdeu o pouco humor que lle quedaba para atravesar a vida xogando a brisca cun caravaneiro de Asia, ao que chamaban Sidi Rachel Al-Ghazuli, que gastaba sombreiro picudo. Alalá! Alalá do pai do país de Abdalá! E que sentido ten xogar a brisca? Non leva como di. Volve escoitar voces na platea, esculcan a negritude fronte a él. Quen pediu un comodín? Ninguén. Ninguén pediu un comodín. Onde está ninguén? Onde foi parar don Álvaro, que só vexo a súa corpulenta ausencia no escuro? Curricando curri, curru cuculín, curriculum tin, cun que irán. Ho, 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 ho.
cómico comodín de leguas e feiras. Poñe aí, sei que vai apuntar algo no lusco-fusco onde se agochan. Hai alguén aí? Que quen son eu? Se cadra enredeime demais. Ou é que non o entenderon. Morreu o padriño e rematou o boviño. Son. Cal é a cousa que desaparece cando se pronuncia? Non queres xogar ás adivinhas? Non, señores, Eu non puxen nada no formulario porque é outro que escribe por mí. O trato con don Álvaro. Miren vostedes, con tanta mecánica da maxia, escapábanlle a cotío os personaxes das fábulas de tan poboadas que as tiña. E daquela, el xogaba a miña carta, chamaba por mí. Berra. Comodín de Miranda! Corre pola escena, mima os contos histrionicamente. E aí estaba eu conducindo a carroza da hoste de Culencourt, cando Mammers o coxo se disfrazaba de lobo por namorar as pastoras. Comodín de Miranda! Era eu o demo elegante que namoraba a muller de Tufú, porque o demo era promiscuo da bondo e fervía de o cu. Comodín de Miranda! Era eu, o Felipe que preparaba as apócemas cando Merlín se extraviaba nas fragas. Era eu, o Hamlet incerto, que dubidaba en ser, mentres o certo teimaba en non ser. Comodín! Era eu, o que tocaba o bombardino para amenizar esa tropa de cadáveres, mentres o señor de Corzón, o soxantre de Bontiví, dormía entre as habas brancas de Madame Clementine. Comodín de Miranda! Era eu, ese outro corpo que quería dona Inés, desperto, parpadeante, vivo e nervioso para o coito. Xa ven que sei elixir ben. Non o, parvo non che son. Pero ela non quixo usar. Quedou co outro corpo, lixeiro e soñador. Era eu, Cabo en Guiola! Se Sinbad volvese as illas, outro galo cantaría. Don Álvaro! Din que agora se leva o que chaman o thriller e vai o suspense. E cando hai historias de persecución xa non chaman polos comodíns, senón polos dobres. Da grandes alancadas como se desfilase cun paso marcial. Xa non quedan ocos para os artistas. Comodín! Hai profesionais, agora chamanlle así. E os axóuxeres para os gatos. Magia leva que o comodín de Miranda, un servidor de vostedes, só latexa o son dos axóuxeres. Sen eles, pérdese a maxia e o efecto da transmutación. Caenlle os axóuxeres dunha manga e ao collelos tropeza cun remedo descosido. No último intre, garda o equilibrio. Sei que agora tamén as risas andan a emigrar a outro territorio. Eu non lles teño corpo para andar explorando nel. Din que as risas saen en quendas de a minuto por un cadradiño pequeno como o marco de fotos dunha mesiña de noite que se anima se pulsas unha tecla por debaixo que pon YouTube. Crúzase de brazos, pero queda enguedellado cos anacos longos de tea e os axóuxeres enferruxados. Semella que por un momento cobran vida os axóuxeres. Anímase, aproveita un esperado efecto e sacalle partido dando ridículos chimpos polo espazo. Ali, oli, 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 ali, oli, ole, ola! Don Álvaro! Don Álvaro! Non me chamaría vostede, non si? Quen quere usarme agora? Eu podo ser un galán ou mesmo un vello... Sí, un vello. Son ten que imaginar que... Non escoito nada. Como di? Que deixe o meu número. O meu número. Que xa me chamarán. Tira, intenta separar os brazos. Semella un tolo con camisa de forza. Desprázase amolado pola escena. Agora, enguedellanse os pés. Apunta un baile sincopado a pesar de si mesmo. Volven soar vagamente os axóuxeres, lonxianos, como doutro tempo. Ai, oh, oba, ai, ai, au, xo! Cae Chan. Intenta guardar o tipo, fachendoso. Disimula o enredo. Tira de brazos e pernas e dá voltas e rendivoltas sobre o cu. A couga. Fica feito un fato de cores. Un novelo. Se cadra,
Volvo as tintas, agora que prohibiron o tabaco. Noite e néboa. Fis, fus! Faise tarde. A noite vai como un río. Silencio. Esa é a cousa que desaparece cando se pronuncia. A falta de axóuxeres chisca os dedos da man. Ai, desaparece como a min.